Pasamos con la pregunta de don Manuel. Galegos e galegas, pensionistas xa saben que como a min mentiroso por decir que iban vostedes en canto ganasen a aplicar 16 de 3 de 2012. Señoría, non engane a ninguén. Non é certo que os pensionistas vayan a pagar os medicamentos. Non volva a engañar a xente. O 87% dos pensionistas galegos pagará como máximo 8 euros o mes. Haberá máis de 100.000 familias en paro sin prestacións que con vostedes pagaban o 40% dos medicamentos e agora non pagarán nada. Señoría, lle propoño unha lei, efectivamente, a primeira que se vai aprobar nunha legislatura autonómica. Unha lei para garantizar por primeira vez un seguro de lista de espera no Servizo Galego de Saúde. Espero que apoie, señoría. Moitas gracias. Moitas gracias. Señoría, sabe por que o Goberno de España lle pide aos pensionistas con maior renta un esforzo? Para que podan seguir indo ao médico gratis, para que se podan seguir operando gratis, para que podan ter unha consulta gratis, para que podan dormir nun hospital gratis. E sabe por que lle pide axuda, señoría, aos pensionistas que máis teñen? Para que non paguen os pensionistas que menos teñen, para que non paguen os parados sin prestacións que con vostedes pagaban o 40% e que con esta proposta pagan cero. Son máis de 113.000 familias en Galicia. Non se ría das 113.000 familias en Galicia, señoría. Non se ría. Merecen un respeto, señoría. Merecen un respeto. Señoría, mire, a esos mesmos pensionistas que vostede está utilizando, vostedes lle subiron os impostos. Vaya rematando, por favor. A todos lles conxelaron as pensións. Sabe para que, señoría? Para facer parques, beirarrúas e xardíns. Nós lle pedimos axuda aos pensionistas que poden un pouco máis para facer hospitales e centros de saúde. Moitas gracias, señoría. Señoría, Galicia vai a seguir exercendo as súas competencias. Hai dúas posibilidades. Exercer as competencias e gastar e deixar de ver, ou exercer as competencias, pagar e manter os servizos públicos. Eso é o que estamos facendo. Exercer as competencias, pagar e manter os servizos públicos. Señoría, a segunda cuestión que estamos facendo é garantir o noso autogoberno. Garantir o noso autogoberno é manter unha comunidade autónoma que paga. Garantir o noso autogoberno é manter unha comunidade autónoma solvente. Garantir o noso autogoberno é non ser, en ningún caso, unha comunidade autónoma que poda ser intervida polo Goberno de España. E por eso Galicia, hoxe por hoxe, é a comunidade autónoma máis solvente, a que mantén mellor os servizos públicos e a que en ningún caso nesta legislatura, na mentras teñemos responsabilidade, non será intervida por ningunha institución, nin europea nin española, cousa que lamentablemente está ocurrindo en outros moitos lugares. Seguiremos sendo, por favor, a pesares da crise económica, vaya rematando, universidades galegas, dentro das universidades con menores tasas de España, en as escolas galegas haberá menos alumnos e máis profesores que na media das comunidades autónomas de España. Eso é, señoría, para que vale ter unha comunidade autónoma solvente. E por si tivera tamén algún interés pola sanidade pública, que é un dos compromisos, mentras noutras comunidades autónomas se vai a dedicar o diñeiro a pagar as débedas, e aquí vamos a dedicar o diñeiro a facer máis hospitais, a acabar os que temos en construción e a facer máis centros de saúde. Moitas gracias. Moitas gracias.